Imos facer unha pequena demostración da natureza ondulatoria da luz. Desde finais do século XVII, pensábase que a luz estaba esencialmente composta de partículas. Isto foi establecido por Isaac Newton, unha grande autoridade, e non foi discutido hasta mediados do século XIX. O feito de que a luz este composta por partículas estaba baseado en efectos como poden ser a reflexión, no que, cando nos miramos, por exemplo, nun espello, o ángulo de incidencia da luz coincide co ángulo de reflexión. A analogía con unha cousa da vida común é, por exemplo, cando botamos un balón de baloncesto. Botamos o balón de baloncesto, entra con un ángulo ao chan e sai co mesmo ángulo. O que pasa é que, a partir de mediados do século XIX, empezou a haber fenómenos que non explicaban ou que non se explicaban únicamente con esta natureza. Un deles é o da interferencia. Foi un físico inglés, Thomas Young, que fixo un experimento utilizando unha dobre rendixa que manifestou que a luz presentaba este tipo de fenomenoloxía e estableceu que, por lo menos hasta certo punto, a luz é unha onda. Unha onda é unha perturbación no espazo que se repite periódicamente. A luz é unha onda electromagnética. As distintas cores da luz correspóndense con distintas longitudes de onda de esa radiación electromagnética, da mesma maneira que outros rangos da longitude de onda se corresponden cas microondas dos nosos fornos microondas ou, por exemplo, co calor. O ollo humano é un detector de luz que cubre un rango de longitudes de onda que vai dos 700 nanómetros da luz vermella, onde un nanómetro é unha billonésima parte dun metro, é dicir, 10 a menos 9 metros, ata os 400 nanómetros da luz violeta. A mediados do século XIX, Thomas Young, un físico inglés, propuxo un experimento para determinar a natureza ondulatoria da luz. O experimento consistía en ter unha parede na que había dúas fendas e despois unha pantalla na que se recollía o resultado da luz que viña pois, de un obxecto que estaba aquí. Se a luz estivese composto por partículas, podemos facer unha analogía, por exemplo, con alguén disparando unha metralleta, incluso alguén que non sexa moi inteligente, un gorila. Este gorila estaría disparando en todas as direccións as súas balas que, si chegan a este primeiro muro, non atravesan, excepto si pasan por algún dos buratiños. De tal maneira que as balas que recollemos na pantalla detectora van a irse amontoando, acumulando, só no que son as proxeccións dos dous buratiños sobre a pantalla. A sorpresa que se atopou Thomas Young é que o resultado do seu experimento era totalmente contradictorio con esta predición, ca predición de que a luz fose unha partícula. O resultado que atopou sobre a nosa pantalla detectora foi un conxunto de franxas que ademais acumulaban un máximo xusto na zona que está no medio das dúas fendas. Isto correspóndese co que sucedería se a luz fose unha onda que, emitida pola nosa fonte inicial, ao chegar aos dous buratiños, difráctase e despois cada unha das ondas que sae dos buratiños interfire unha ca outra, producindo estos patróns que se chaman patróns de interferencia, que esencialmente consisten en uns máximos e uns mínimos. Podemos reproducir isto mesmo, esencialmente, facendo vibrar os nosos dedos a unha distancia fixa sobre unha superficie de auga. E así podedes ver un conxunto de máximos e mínimos que se van a producir a unha certa distancia dos nosos dedos. Imos reproducir o experimento de Young con obxectos que topamos na nosa vida cotía, con punteiros láser que podemos adquirir en calquera tenda e co plástico que cubre unha pantalla dun bello monitor dun ordenador. Temos tres distintas cores que corresponden con distintas longitudes de onda. O vermello é a longitude de onda máis longa, de 700 nanómetros, e despois temos un verde, que é unha longitude de onda intermedia, e despois, finalmente,
un violeta que se corresponde cunha longitude de onda esencialmente duns 400 nanómetros. A nosa grella vai a ter distancias entre as súas fendas que son da orde destas longitudes de onda. Pois para reproducir o experimento de Young, poñemos simplemente a nosa pantalla que contén as fendas diante do noso láser, encendemos o láser e proxectamos a luz do láser sobre un detector. E vedes claramente como temos un patrón no que o noso láser central se foi desdobrando en múltiples máximos e mínimos que se ven espallados por toda a pantalla. O experimento de Young e a natureza ondulatoria da luz establecen que a distancia entre os puntos de luz, entre os máximos do patrón de interferencia, é proporcional á longitude de onda da radiación que estamos facendo atravesar a nosa grella. E, polo tanto, a luz vermella vai a ter distancias que son maiores que a luz violeta, porque a luz vermella ten prácticamente o dobre de longitude de onda que a luz violeta. Co pequeno experimento que acabamos de facer, establecemos de maneira definitiva que, por menos en certas circunstancias, a luz funciona ou traballa como unha onda. Este foi a idea dominante hasta que no século XX Albert Einstein descubriu que en certas circunstancias a luz tiña que traballar como unha partícula. Pero iso é un misterio que vos deixo para outra vez.